Hai quen queda prendado ollando para elas e hai quen nin as mira, pero o certo é que o Nadal sen as rúas iluminadas non sería o mesmo. As pequenas vilas pouco poden facer fronte aos nutridos decorados das grandes urbes, pero cada quen, na medida dos seus posibles, aproveita para poñer bonitas as súas rúas. En Vilagarcía, o principal reclamo deste ano é este gran agasallo, instalado na Praza de Galicia. Están bonitas este ano, está ben, este cousiño de noite está moi ben iluminado. Sí, aprobado alto. Sí, por supuesto. Sí, moi bonitas. A mí me gusta, máis que o ano pasado. Me gusta porque hay muchas zonas iluminadas y me gusta muchísimo, me parece muy original lo que han puesto, sí, me gusta mucho. O Concello Vilagarcián destina unha partida de 80.000 euros, 20.000 máis que no pasado Nadal. Quen defende este gasto di que as luces son boas para animar as rúas e para fomentar as vendas do pequeno comercio. Claro que é moi boa para o comercio, a cousa de Navidad, se non pregunta en Vigo. Mira como o comercio sube moito. Canto máis luces e xente veña a ver as cousas, mellor para o comercio sempre. O comercio para as ventas, sobre todo así a noitiña, está moi ben para pasear cos rapaces. Pero en Vilagarcía non todos son loanzas pro alumeado deste ano. Hai quen di que é máis feo que o do ano pasado e hai quen bota en falta máis zonas iluminadas. En López Ballesteros es una vergüenza, detrás del ayuntamiento no tenemos ni una luz de Navidad. Y luego metieron allí dos lucecitas que ni alumbran. Una vergüenza. No te creas que me parece una iluminación muy excesiva. No creo que la clave esté en que haya mucha cantidad, sino que haya calidad. Y bueno, echo en falta un árbol que esté un poco mejor decorado. Veo que va a menos en relación al año pasado. A menos. Críticas que tamén se estenden a outros puntos, como é o caso de Vilaxoán. De feito, houve unha xuntanza, ademais, aí en Vilaxoán, e van facer o venres que ven. Este venres van facer unha decoración todo o pobo na praza. É un motivo de protesta. E claro, se saímos á rúa a preguntar polas luces do Nadal, querendo ou sen querer, acabamos falando do inevitable, as luces de Vigo. Vigo está aquí, Vilagarcía, aquí, o sea, lo siento muchísimo para la gente de aquí, pero es la verdad, o sea... Mandaron unha foto do espacio de España, reluce terrible, Es increíble lo que reluce. Pero como Vigo nos queda un pouco a desmán, nos quedamos coas decoracións da nosa contorna. Quizáis non reluzan tanto, pero polo menos son as nosas.